Ola, participo en Ourense en Común dende setembro do ano pasado, e se unha cousa me quedou clara é que coa participación activa e comprometida podemos levar adiante os cambios que este concello necesita. Precisa unha forma nova de entender a política, en virtude da cual veciños e veciñas resolven todos os retos que se lle plantexan para a súa vida en común. É por iso que dou un paso adiante co obxectivo de traballar para este fin. Saúde. Saúde.